Music to Drive By en 60 segundos. Por algo, despois de este disco, Compton Most Wanted tardou casi 8 anos en sacar outro disco, porque este disco é dende logo é o mellor da súa carreira, pero tamén é dos máis aclamados en xeral da costa oeste. A maioría das produs as fixo The Unknown, que é basicamente un DJ que estaba con Lonso cando existía este grupo que se chamaba World Class Wrecking Crew, con Dr. Dre e DJ Yella. Basicamente este era o productor executivo un pouco, vale? Este disco contén varios temazos, entre eles Who Took Me Under, pero tamén Death Wish Those. Death Wish Those xa existía no disco anterior, é un diss track bastante duro contra DJ Quick. MC8 neste disco está sublime.